Atopámonos na fronteira oriental de Galicia. Estamos na Fonsagrada disfrutando da Feira do Butelo, un dos produtos que marcan a idiosincrasia, a historia e a sociedade da montaña luguesa. Que valor ten esta Feira do Butelo para a Fonsagrada? Que representa para a vila? Mira, un gran escaparate. É dicir, son miles de personas as que nos visitaron ayer e as que nos visitan hoy, e iso non hai millor escaparate para un pueblo, non hai millor campaña de publicidade que estas miles de personas que van a ir a comentar, a falar nos seus pueblos do que é Fonsagrada, non? Dá vida ao rural, o rural ten vida, hai posibilidade de facer cousas desde o rural galego. Sí, unha das satisfaccións grandes é esa, non? Que todas estas iniciativas que están facendo as industrias para sacar novos produtos ao mercado fan que se asente población, non? Non sei se ten usted algunha recomendación especial á hora de poñerse diante dun plato do Butelo? Cachelos e butelo e viño e andando. E unha siesta despois, pode ser. Siesta despois. Que ten que ter un bo Butelo? Un bo butelo ten que ter costela, coiros, unha curación e afumado natural. Nosotros por un quilo de un butelo aproximadamente recomendamos sobre 2 horas de cocción e logo xa se extrae da propia bolsa, se emplata, se abre e a partir de aí, pues, oye, se pode acompañar con uns grelos, uns garbanzos, unha pataca cocida, chourizos, lacón, cabeza, e se é de Fonsagrada tamén mellor que mellor. A entrega do Butelo de Ouro foi un dos actos principais da xornada, recoñecendo nesta ocasión o labor de Xoán Xosé Molina como principal impulsor do Museo Comarcal da Fonsagrada. Son 40 e tantos anos pois que pasaron sin querer case. Debutas, podríase decir, hoxe aquí non creo que haxa campos millores que a Feira do Butelo da Fonsagrada. Pois por suposto, ademais a miña comida favorita é o cocido e dentro do cocido o butelo nunca pode faltar. Cales son as cousas obligatorias que hai que facer nesta feira? Na feira, bueno, pois tens que vir a primeira visita sempre aquí á carpa, onde temos os 60 stands de diverso tipo, tanto téxtil, gastronómico, de ocio, bueno, tes aquí donde mercar, donde comprar casi de todo, comprar un butelo para levar para a casa e degustar na casa, comer e disfrutar dunha boa compañía da familia. Como está o Butelo da Fonsagrada? Moi ben. Está bo? Hai no que acompañar o mellor cunha pataquiña, o mellor cun cachelo. Sí, cun cachelo, cun cachiño de pan e un bon viño. Na Feira do Butelo non todos son butelos, fai falta ferramenta para poder botarlle o dente. Que temos aquí? Por que nos fala un poquinho desto? Bueno, temos navallas de Fonsagrada e cuchillos de Fonsagrada. Temos o pastel de Fonsagrada, hecho un bizcocho relleno de crema pastelera, mantequilla, azúcar, coñac, almendra, como se suele decir, unha bomba. Silvia, dinos que é o millor que podemos poñer para acompañar o Butelo. O millor? Os queixos de finca Casa de Barbeiro, o queixo tradicional de leite de vaca, leite cru. Vamos a comprar pan del bueno e butelo para ir para casa. Para min é a identidade da Fonsagrada. Vida para o povo, dinamización, xuntarse, ver a xente que fai tempo que non ves. Ti tes algún xeito de comer o Butelo especial, algún truco que lle fagas para que estea máis rico? Nada, a especialista é a miña nai, que é a que fai un cocido espectacular. Entonces nós somos os especialistas, pero en comelo. Queda patente que o Butelo é algo máis que un produto gastronómico. É o rei da montaña aquí na Fonsagrada e imos comprobalo.